puso hotel por sentir que apurar. No paga lo tardó una hora de almorzar. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Ten cuidado, respeto si nais. Camiña con sentido, no empurres los demás. Eso está mal, eso está mal. Eso está mal, está muy mal. Cuando llegues a parada no has de correr. Pues a ver a rúa, ir a rúa, descaer. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Y antes do bus no has de cruzar. Pues un automóvil puedes atropelar. Eso está mal, eso está mal. Eso está mal, está muy mal. Acolle estos consejos, ten sentidiño. Son do teu amigo, seguriño. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Eso está bien, eso está bien, eso está bien, eso está muy bien. ¡Seguriño! ¡Seguriño! ¡Ey! ¡Pero qué estupendo! Roque cruzando a rúa por cualquiera sitio. Eso está mal, eso está mal, eso está mal, está muy mal. ¡Para, Roque, para! Roque, no se puede cruzar por cualquiera sitio. Hay no que hacer por los semáforos o por los pasos de peones. ¿Ves cómo painela? Eso está bien, está muy bien. Buenos días, Nela. Hola, Nela. Hola, Seguriño. Hola, Roque. Veña, dadevos presa que o autobús está a punto de pasar. Hola, hola. Buenos días, cativo, únete a nós. Hola. Hola. Nenos, co semáforo en vermello, non podemos pasar. Agora sí. Ah, pero antes de cruzar, a dereita e a esquerda habemos mirar. Eso está mal, eso está mal. Eso está mal, está muy mal. Ei, nenos, pero que facedes? Na fila do autobús non debedes xogar a empuxarvos. Podedes caer e podemos atropelar o autobús. Eso está ben, está moi ben. Iso está mal, iso está mal. Iso está mal, está moi mal. Iso está ben, está moi ben. E cando para o autobús, non vos debedes levantar ata que vos lo indiquen. O autobús pode rincar de golpe. Ai, levaredes un bo susto. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Fíxete ben, fíxete ben, fíxete ben, nos sinais. Fíxete ben, fíxete ben, fíxete ben, nos sinais. Cando vai, as no coche, e deixas un stop. Para, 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 para. Mira para un lado, mira para otro, que se no ven ninguém, se podes pasar. Fíxate ven, no sinais. Fíxate ven, no sinais. Cando vai, as no coche, te deixas un cedo paso. Deixa pasar, se ven algún coche por algún lado. Fíxate ven, no sinais. Fíxate ven, no sinais. Este sinal é un aviso de que hai escola. Os coches teñen que circular con moita precaución. Esta outra tan bonita significa que hai un paso de peóns. Fíxate ven, no sinais. Fíxate ven, rapaz. ¡Seguriño! ¡Seguriño! ¡Pasado balón! ¡Non xoquedes vos! ¡Eu quero tamén! ¡Guau! ¡A por ela, veña! ¡Ei, esperade, esperade! Iso está mal, iso está mal. Iso está mal, está moi mal. Nunca debedes a ir á calzada sen mirar para un lado e para outro. E sempre que sexa posible, pedir a unha persoa maior que recolla a pelota. Oide, nenos, por que non lle ensinamos a Seguriño a árbore do refresco? Chupi, eu teño unha sede tremenda. Ti con tal de meter algo na barriga... Canto apostas a que te meto a ti? Veña, nenos, deixadevos de parvadas que se foi tarde. Quédanos moito camiño por percorrer. Veña, imos, e así vos poderei contar máis cousas sobre a seguridade dos peóns.
Andar por las veiras rúas é o máis adecuado. Pero non polos bordos, pode ser perigoso. Cando pasemos por sitios onde non hai veiras rúas, é importante ir en fila india e prestarmos moita atención. Sempre iremos pola nosa esquerda, para podermos ver os coches que se acercan. Se temos que cruzar a rúa e non hai cerca pasos máis seguros, nunca o faremos entre os coches. Nin diante do autobús. Buscaremos lugares desde os que vexamos ben toda a rúa e desde os que poidamos ser vistos polos conductores. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Os policías están para protegernos e axudarnos. Se algunha vez vos perdedes, preguntadelles a eles e axudaránvos. ¡Seguriño! ¡Ei, cativo! ¡Hola! Moitas gracias, señor Garner. Ve, Seguriño, esta é a árbore dos refrescos. E por que lle chamades así? Agora o verás. Castiñeiro do Souto, os que te queremos estamos aquí. Tens algo para nós? ¡Oh! ¡Vaya! ¡Mirad otra dos! ¡Caramba! Isto sí que é unha cousa extraña. ¡Ay! ¡Ay, vaya, vaya! Quería desmadar con refrescos. Pois agora imos xogar todos os sinais máxicos. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Para empezarmos, quero que todos digades ben forte como me chamo. ¡Seguriño! Non vos oín ben. Cale o meu nome? ¡Seguriño! Iso está mellor. E imos ben. Cando o semáforo está así, podemos pasar. ¡No! E agora, podemos pasar? ¡No! E agora? ¡Sí! Moi ben! Co semáforo en verde podemos cruzar, pero recordade que antes, a un lado e máis a outro, debemos mirar. Cando vemos este sinal, que teñen que facer os coches? ¡Parar! Ben, e cando vexamos este outro, como teñen que circular os coches? ¡Con precaución! ¡Sí! E sempre que haxa un cerca, por onde teremos que cruzar? ¡Polo paso de peón! ¡Iso é! ¡Moi ben! Pois ata aquí chegou a nosa lección. Espero que o pasarades ben. Recordade os nosos consellos e agora vos deixo coa miña canción. Os que as aibades, podedela ir lendo coma nun karaoke. ¡Ata máis ver! ¡Seguriño! ¡Seguriño! Chegaron os tempos en ter que apurar. No paga lo tardón a hora de almorzar. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Ten cuidado, respeto sinais. Camiña con sentido, non empurres os demais. Iso está mal, iso está mal. Iso está mal, está moi mal. Cando chegues a parada non has de correr. Pois a ver a rúa, ver a rúa des caer. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Diante do bus non has de cruzar, pois un automóvil pode te atropelar. Iso está mal, iso está mal, iso está mal, está moi mal. Acolle estes consellos, ten sentidiño, son do teu amigo Seguriño. ¡Seguriño! ¡Seguriño! Iso está ben, está moi ben.